Comezamos agora ca segunda mesa redonda. Eu chamo-me Kiko Ónega, traballo na Universidade de Santiago de Compostela, aquí no campus de Lugo, e se vos parece vou a presentarvos as 4 persoas que nos acompañan nesta mesa e despois pois xa comezamos a conversa ou continuamos a conversa porque nós xa estábamos lanzados aquí. Entón vou comezar por Ramiro Fouz, que está no outro extremo da mesa, eu supoño que ben coñecido por moitos e moitas de vós, actualmente profesor da área de produción animal na Facultade Veterinaria de Lugo e tamén é coordinador no Centro Autonómico de Control Leiteiro de Galicia, pero eu non podo resistirme a mencionar pois, de que durante máis de 2 décadas foi o xerente e incansable referencia da Fricor Lugo, porque ten feito moito, ao meu modesto entender, e que ademais creo, me consta que é un profundo coñecedor do sector lácteo e en particular do da nosa provincia. Acompáñao despois está Laura Aldariz, que por certo teño que dicir que me alegra reatoparme con ela despois de ter sido mesmo compañeira de bacharelato, que foi fai uns aniños de nada. Bueno, non había que dar detalles, pero en todo caso era tamén como a mí enxeñeira técnico agrícola, representante de Sat Varela, que é unha explotación de vacún leiteiro moi coñecida en esta zona e que está neste mesmo municipio na parroquia de Santa Leocadia, moi preto de aquí, e ademais ela é a xerente responsable dunha empresa de enerxías renovables, Tencal, que creo que tamén, bueno, se está falando de modernización do sector lácteo, non sendo digitalización, pois o tema das enerxías renovables tamén é o tema da electricidade e dos prezos da luz, un trending topic estes días, non? Entón, gracias tamén a Laura por vir aquí en representación de Sat Varela. A continuación temos a César Rest, tamén ben coñecido por aqueles vinculados ao sector lácteo. Eu penso que no sector lácteo só lle queda por montar unha explotación, porque ten estado na empresa privada do lado da provisión de insumos, está agora actualmente como investigador do Centro de Investigacións Agrarias de Madegonda e tamén do lado da docencia nun máster de producción de leite na Universidade de Santiago, non? E tamén, bueno, tanto aquí como en diferentes actividades no estranxeiro. Entón, agora que fai falta relevo xeracional, o mellor como xa colofón da vida vinculado ao sector lácteo, pois eu creo que só lle falta montar unha explotación. Ao cal lle pode axudar Antonio Lenza, que é o cuarto dos membros desta mesa, cando menos en parte das instalacións, porque bueno, ele tamén é enxeñeiro agrónomo, tamén pola Universidade de Santiago de Compostela, entón neste caso tamén somos colegas, pero actualmente é o responsable de instalacións e de distribucións de Laval, entón por iso decía que ao mellor lle podía axudar a César a montar a súa explotación. Bueno, pois estas feitas as introduccións, sen máis, eu aquí esta mesa leva por título a modernización do sector lácteo, que imos focalizar na digitalización. Despois vos preguntarei, por se queredes ir pensando, pero máis adiante vos preguntarei cal é a relación entre a palabra modernización e a palabra digitalización, non? Porque fai uns anos falábamos de modernización, agora só falamos de digitalización, non sei se temos que abandonar a palabra modernización e reemplazala por digitalización ou non. Eso falámoslo despois, pero quería comezar por Laura, pola gandeira da mesa, e preguntarlle, descender o terreo, se eu chego ali a Santa Leocadia, entro pola porta da vosa explotación e che pregunto, bueno, se che digo digitalización, a ti que se che ven a cabeza pensando na túa explotación? É que, de alguna maneira, podemos xestionar parte da nosa explotación desde outros lugares sin necesidade de estar man de obra físico ali na explotación, pero a cabeza xestora pode estar en calquer outro lugar. O sea, que unha nova forma de xestionar a explotación. Sí. E iso, en termos de cuestión de tecnoloxías concretas, o sea, que implicou no vosso caso? É dicir, que tecnoloxías fostes incorporando para poder facer eso que estás dicindo? Pois, a ver, Sat Varela, que agora xa non é Sat Varela, agora é Varela Labrada, pois desde fai anos, xa, a ver, sempre foi punteira, por decirlo de unha maneira, en introducir tecnoloxías novas. Entón, pois, bueno, pouquiño a pouco, xa desde fai anos contaba con un sistema de xestión da propia explotación,
Agora actualmente fai 3 anos incorporamos un sistema de robots de ordeño con cámaras de condición corporal, fixéronse, bueno, contamos con a instalación de autoconsumo para generar parte da enerxía que produce a propia, o sea, que consuma a explotación gandeira. Entonces, bueno, intentamos un pouco pois ter todo medianamente controlado. E por abrir un pouco o concepto de digitalización, Ramiro, eu te digo, digitalización do sector lácteo, que se che ven á cabeza? Que palabras claves? A verdade que o concepto que temos todos é bastante máis amplo, pero realmente digitalización é dispoñer de uns datos dunha forma automatizada, que sempre ven de camiño da tecnoloxía. O que pasa é que confúndense os términos, non é malo, pero evidentemente, a digitalización é toda a potencia que están dando eses datos que se recollen, que se poden recoller nas ganderías gracias á tecnoloxía. É dicir, sin tecnoloxía non hai digitalización, pero podemos ter tecnoloxía sin digitalización, e digitalización, evidentemente, da mão da tecnoloxía. Bueno, é algo que está cada vez máis en todos os foros, na medida en que, bueno, están cambiando moitas cousas, cambian eses modelos, o que comentábamos antes, a mão de obra condiciona a todos os condicionantes que ten e nos levan hacia unha técnica. E o que nos está levando, o que vemos nos nas ganderías, de evolución de leite, temos que ver como o gandeiro ten esa tecnoloxía e como lle ven de camiño paralelo a digitalización, esa cantidad de datos que se están xerando e como traballar con eles. Iso, dende logo, é un grande reto. Non sei se César ou Antonio engadiredes algunha cousa máis para decir que significa a digitalización nunha explotación de leite na granxa. Bueno, para todo lo que quiera ser último. Bueno, como dixo Ramiro, pois pasamos do analóxico ao digital, facilitamos as cousas, pero realmente, sí, como onte me dixeches que non había exposición, pois, pero eu fixen, igual, non? E entonces a cuestión é, tiño unha diapositiva que me parece bastante interesante e clarificadora de un pouco non do concepto de digitalización, senón do concepto que eu entendo un pouco máis global. Marcar, o sea, para min, unha explotación de leite é algo máis holístico e a digitalización, se nos quedamos só neso, pois nos acabamos perdendo. Entón, a diapositiva era a folla que non deixa ver a árbore e a árbore que non deixa ver o bosque. Entón, bueno, se nos quedamos na digitalización, para mí é casi que, bueno, un conxunto baldeiro, non deixa de ser, bueno, pois, un acceso máis fácil a unha información que xeramos, pero esa información, esos datos que estamos xerando na explotación deben de ser traducidos e traballados e eses datos teñen que convertirse en información, e isto tiño apuntado, pero dixo antes Paula López, que supoño que desto saberá bastante máis que a mí, a profesora que estuvo aquí comentando eso. Entonces, non confundamos ter moitos datos con ter información. Entonces, eu reivindico aí o papel dos técnicos de explotación. Eu creo que este percorrido que acabo de decir pode ser clarísimamente nunha máquina de robot de ordeño, na cal, bueno, xera datos, analiza datos e dá información, pero claro, esa información ten que ser logo interpretada, ten que ser analizada e hai unha toma de decisións que a máquina, o sea, podemos falar de temas de inteligencia artificial, os cuales non teño moita idea, pero bueno, digamos que nun principio esa toma de decisións a nivel granxa, logo falarei un pouco que facemos en Mabegondo con este tipo de historias, a nivel granxa, bueno, pois hai que tomar esas decisións. Entonces, bueno, sí que está ben digitalizar, pero non nos perdamos só na digitalización. O sea, se nos quedamos neso, estamos perdidos. O sea, podemos acabar pensando que, bueno, como digitalizo a granxa, xa estou no top 10 e bueno, pois eu creo que iso non é así e hai que seguir, bueno, pois ao final indo a base de todo, que é a formación. É dicir, se temos xente moi digitalizada pero non está formada, pois acabamos utilizando o ordenador como martelo. E dices, bueno, funciona así, pero non é ideal, non?
Un pouco esa é a primeira pincelada. E desde a vosa perspectiva, que significa digitalización nunha explotación de leite? O primeiro paso é, no día a día de cara aos gandeiros, tratar de explicar o que é a digitalización. Como dixeron os compañeros, ten outras implicacións. Non é simplemente dispoñer de elementos electrónicos, dispoñer de datos e deixalos estar aí. O gandeiro, no sistema tradicional, xa ten moita da información que hoxe lle facilita a digitalización. Eu poño un exemplo dun chinero antigo da cociña con moitos queixós, onde ten as facturas do pienso, a produción de leite, o libro da explotación, os do ligal, o control leiteiro, ten esa información. O difícil é facer un compendio interpretado. Hasta ahora, facíase de forma individual. Que pasa cando se incorporan elementos nunha explotación? Exemplo que sacou ahora o compañeiro, o robo do ordeño. Pois implementa o robo do ordeño, tal como dice a palabra, fai o ordeño, suple un ordeñador, pero é moito máis que eso. Cosecha datos e ofrécellos ao ganadeiro. Que ocorre co ganadeiro? Que hai que preparalo porque non está acostumbrado, a veces non ten coñecementos para facer unha boa xestión da súa explotación con todos os datos. E aí sí que ten moitísimo que ver a incorporación dos técnicos. De iso é importante que estemos aquí todos relacionados á universidade, gandeiros e técnicos, porque sí que fai a necesidade de sincronizar a información e asesorar ao ganadero. Hai ganaderos que xa son técnicos por sí, pero hai outros que dependen de asesoramento. Entón, da mesma forma que hasta ahora se viña asesorando ao ganadeiro en calidad de leite, en alimentación, en fertilización, pois estáse creando unha figura que xa noutros países hai, que é unha figura o técnico asesor ou técnico gestor, que fai un compendio de todo, incluído as variables que nos ofrece o robot de tráfico, de produción, de salud animal, etc. Entonces, cando no meu día a día, a digitalización vexo un compendio global para sacarlle un bon rendimento, senón, como dice César, comprar o coche con aire acondicionado e non saber conectarlo, pois é unha pena. Entón, eso pode ocurrir. Se iso ocurre, pois hai un mal emprego da tecnoloxía, en lugar de ir todos para ben, pois non é o fin. O fin é sacarlle o máximo partido. Entón, sí que a digitalización implica coñecemento e disponibilidade de información técnica para facer un bon uso desos datos. Bueno, moi interesante porque, bueno, creo que César estaba, pero penso que vosotros non estivestes polo menos na mesa anterior, polo menos non na súa totalidade, e xa mencionastes nesta primeira intervención, creo que os que estivestes aquí antes, moitos dos aspectos que tamén se abordaron na mesa anterior, que era, en principio, reflexionando sobre a digitalización con carácter xeral no agro, non especificamente no sector lácteo, pero aquí mencionastes moito a diferencia, por exemplo, entre ter datos e ter información, ser capaz de analizalo, ser capaz de xestionar esa información para mellorar a explotación, ou que a diferencia que existe entre que os datos estiveran xa aí, pero que agora, por terlos digitalizados, ofrecen novas posibilidades, pero tamén que se necesita unha certa formación e asesoramento para poder sacar partido. Eu non sei se entonces, ao final, me quedo con a idea de que digitalizar, ao final, o que representa é un cambio na forma de xestionar, un cambio basado en información que a súa vez procede de datos fornecidos por diferentes tecnoloxías. Se teño que facer así unha especie de resumen. Pero iba a preguntar a Laura, porque me comentabas que na vosa explotación xa desde sempre, como que isto non é algo novo, xa fostes incorporando diferentes tecnoloxías que foron, entendo que co paso cada vez sendo máis digitais, pero que novas tecnoloxías fostes incorporando xa desde fai moitos anos. E como que eso vos permitía xestionar de outro xeito, non? Sí, tiñas máis información, e con esa información, a ver, ao final, a información sempre é poder, o sea, dache o poder de ti poder tomar decisións, tirar o hacia un camiño ou hacia outro e intentar mellorar sempre con todo o que ti vas percorrendo. E se eu te preguntase cal era a vosa, ou cal veu sendo, ou cal está sendo a vosa motivación principal, foi esa a motivación de incorporar ou de cambiar esa forma de xestionar para gañar máis, para vivir mellor, para saber máis? Cal era o motivo? O motivo sempre da granxa, sempre foi de que as vacas estiveran mellor, que os datos foran mellores, o sea, que a granxa sempre fora evolucionando en positivo.
E cales, pregunto tamén aos demais, para quen queira contestar, cales credes que poden ser os motivos ou as motivacións principais para o conxunto dos gandeiros, non só en particular para Sat Varela, que é un caso en concreto, pero xa sacando un pouco a lupa e non mirando tan no cercano, senón os gandeiros deste municipio da Terra Cha, que motivacións credes que pode haber para iniciar ese cambio no modelo de xestión? Bueno, eu penso que, vamos a ver, eu non son, traballo en administración pública galega e eu creo que debemos de diferenciar como dous planos, non? Por unha parte o que está dicindo Laura, que é un plano a nivel explotación, no cal é evidente que entran novas tecnoloxías e hai avances e bueno, pues eso está claro. E logo outro plano que é un plano máis generalista o que é a nivel sectorial, non? O sea, a nivel sectorial que unha granxa de Terra Cha ou de onde sexa este digitalizada pode ser unha vantaxe competitiva para esa granxa desde o punto de vista de producir mellor, producir a menor custe, facer máis con menos, etc, e ter un rédito mellor que outras granxas que nunca falamos en aspecto de competencia, pero ao final son competencia, vai ofrecer o seu produto a un precio e vai quitar mellor renta, vale? E outra cuestión é a nivel global. O sea, a nivel global a cuestión é como vehiculamos a inxente cantidade de información que están xerando un montón de granxas. Bueno, é un pouco o que viña un pouco a contar aquí, non? O que quería contar que como estamos traballando no CIAN co Laboratorio Interprofesional Galego de Análise do Leite, que é o LIGAL. O LIGAL, como ben sabedes, vehicula moitísima información das granxas desde o punto de vista de calidade de leite e digamos que nós o que estamos intentando é darlle máis ferramentas para ter máis variables que analizar. Entonces, bueno, pues, o que facemos é, pues, por exemplo, implementar ferramentas para análise de forraxes, implementar ferramentas que quedan a disposición de todos para, pues, por exemplo, podemos decir cromatografiar o leite e desde o punto de vista de perfil de ácidos grasos sería un pouco para os que non sodes do sector, que igual hai xente que nos está escoitando, pois sería un pouco como o ADN do leite, digamos, facendo unha brincadeira, non? Pero, bueno, sería un pouco como o ADN do leite e nese perfil de ácidos grasos hai moitísima información. Bueno, pois no LIGAL, en Mabegondo nestes últimos anos levamos analizadas por método de referencia oficial máis de 5.000 mostras de leite, das cales sabemos moitas cousas. Sabemos que vaca produciu ese leite, que comeu esa vaca, canto comeu, que é un factor moi importante, porque moitas veces sabemos a calidade, pero non a cantidade. As explotacións non saben a cantidade que consumen as vacas. Nun robo de ordeño poden saber unha parte, pero non o total. E vamos poñendo máis cosas. E con esa ferramenta o que vamos facendo é intentar implementar cuestións que logo son de grande utilidade para a toma de decisións nas explotacións, pois cuestións que poden ser de ámbito sanitario, de ámbito reproductivo, de ámbito productivo, de ámbito medioambiental, por exemplo, como a pegada de CO2. Bueno, pois eso é un pouco o que estamos facendo. Entón, eu creo que é importante distinguir eses dos planos. Digitalizamos a nivel particular, pero eu creo que estamos perdendo moita potencia se eso se queda exclusivamente a nivel granxa. Temos 7.000 unidades ou 6.800 unidades de produción en Galicia, non todas van a estar digitalizadas, non todas van a ser información, pero con que haxa 1.000 xa son abondo. E 1.000 explotacións producindo datos nos daría unha potencia brutal se somos capaces de vehicular eso a través de algo e utilizar logo esa ferramenta de análise de datos e, como dixen, pasar dos datos á información. Entón, eu creo que eso non é importante non perder esa perspectiva. Entonces estamos falando, polo tanto, tamén de dos niveis de motivacións a hora de emprender o camiño da digitalización ou de emprendelo de forma máis consciente. Claro, home, entendo que nós como administración pública temos que estar a nivel máis global, obviamente. Volvendo un momentinho á explotación, que outras motivacións ou vedes compartides o que xa se dixo de motivacións para digitalizar os procesos productivos? Bueno, a grosso modo, así, nun aspecto global de región como é a nosa, eu creo que a digitalización no primeiro eslabón da cadea, sin chegar a profundizar o que acaba de decir César,
forma todo parte do mesmo sistema, pero no primeiro eslabón da cadena é un camiño sin retorno, é un pouco parecido á revolución industrial cos tractores, é dicir, hai anos labrábase a terra, cultivábase con animais, e empezaron os tractores, primeiro de simple tracción e despois de doble. Houve xente que necesitaba ou era suficiente co de simple e comprou doble, pero en definitiva non importa o detalle, importa o cambio e a estrategia, e despois cada un co seu proveedor tratará de acertar ca metodoloxía máis adecuada para conseguir a maior eficiencia produtiva. Pero a grosso modo, o cambio da digitalización trae consigo, eu diría que a nivel de gandeiro de leite, que é ao que me refiro, un cambio estrutural global, é dicir, os proveedores de digitalización, por exemplo, todos os periféricos que acompañan o robo do ordeño, a primeira implicación que ten é a formación dos seus propios técnicos, crear unha rede de distribución e de servicio en torno ao futuro cliente, porque hai que dar unha resposta rápida, porque hai moitos animales que dependen só dun punto. E toda esa información, entonces, volve a ser necesario formación, técnicos, proximidade para dar un servicio, formación ao gandeiro, ter unha afinidade constante presencial en online cos técnicos asesores que envolven o ganadero, volvo a repetir, todos os técnicos que visitamos unha granxa para chegar a último ou dos últimos eslabóns da cadena que dixo César, tratar especificamente o dato, poder compartilo, eso, chegaremos a eso, e das 7.000 granxas chegaremos a 6.000, pero ainda estamos nos primeiros pasos da digitalización. Entonces, estamos nos formando, dando e transmitindo formación, o gandeiro, hai que pensar que o gandeiro como empresa, como eu plantea Laura, ou como individuo, non pode ser nin saber de todo, fertilizar, maquinaria, animales, é dicir, non pode. El vai coller a súa preferencia do aquilo que máis controla, o que máis lle guste, pero vai necesitar asesoramento. En esa fase estamos compartindo formación, aproveitando todos os datos que os periféricos e toda a digitalización que se está ofrecendo e implementando, pero, bueno, vexo que o camiño, de feito, eu xa establezco personalmente unha comparación co resto dos compañeiros e do resto de España, e podo vos dicir que fai anos, na outra era, cando se poñía a máquina de ordeño, se deixaba de ordeñar a man, íbamos de Galicia ao resto a outros puntos de España ver máquinas que ordeñaban, e hoxe en día é inverso. A maioría dos viaxes veñen a Galicia. Galicia está sendo punteira no tema da digitalización en varios niveles de gandeiros familiares, explotacións medias e explotacións grandes. Entón, eu creo que vamos rápido, pero vamos acertados. Tamén, non sei se queres engadir algún matiz ao tema das motivacións. E aquí unha pregunta por ele tamén a motivación dunha granxa convencional de leite. O que vexo nas ganaderías é que o gandeiro vai detrás da tecnoloxía, da tecnificación, polo que supón de aforro, non necesariamente aforro de mão de obra, pero unha forma de facer o traballo e incluso das potencialidades que dá de facer máis cousas, non como toda a tecnificación. E que realmente hai a motivación do gandeiro de cara á digitalización, entendendo como tal dispoñer de datos de forma automática, é totalmente secundaria. E se atopa con ela porque ven anexa a esa tecnoloxía, non? Pero o que está buscando é a tecnoloxía, non a digitalización. Iso ven a maiores, e de feito, pois iso nos dá esos problemas que podemos ter desa grandísima cantidad de datos que se están xerando a nivel das granxas que posiblemente non se esteña utilizando ben todo ese potencial de información que se pode xerar, non? E por que se tecnifican as ganderías? Pois o principal motivo, que bueno, entendo que Antonio ten máis referencia nese sentido, porque é un fornecedor desa tecnoloxía, evidentemente é a man de obra. Os problemas que ten o sector en man de obra son de todos coñecidos, e polo tanto o gandeiro necesita esa tecnoloxía que lle permita seguir facendo o seu traballo sin esa dependencia da mão de obra. E esa é a motivación. E que ocorre? Que o robot a maiores de muxir vacas xera unha cantidad inmensa de datos que se recollen de forma automatizada sin que o gandeiro teña que facer nada, e ven nese mismo paquete, non? E iso fai que se esteña a súa vez digitalizando.
E queiras que non, pois un pouco o que nós deberíamos facer desde distintas administracións, técnicos, é intentar aproveitar ese potencial. Hai que formar os gandeiros, hai que facerles ver como poden sacar de todos eses datos cousas realmente interesantes para a súa xestión. Perdón, Adiante. é que tal cual o que está dicindo Ramiro, o sea, comparto 100%. O sea, creo que a maior parte da xente o que busca é o que dice tecnoloxía, mellorar a súa calidade de vida, intentar, pois eso, pasar das antigas granxas de todo man de obra, unha granxa familiar, unha explotación familiar, no que de alguna maneira estaban condenados a traballar 365 días do ano ás casi as 24 horas do día, non? Hai certa tecnoloxía, como neste caso son o tema dos robos de ordeño, que, bueno, que permiten, non, pois cambiar ese método ou esa forma de vida. Entonces, como dice él, anexado a esa tecnoloxía ven a digitalización. Temos un montón de datos e un montón de información que parte dos gandeiros, por desgracia, non son capaces de interpretar. Por que? Porque nos falta formación. O sea, sí que é certo que é un sector no que, bueno, Galicia, pois, de alguna maneira, conviviu ou viviu, sempre estuvo anexada, non, a nos, o sector gandeiro, pero sí que, o sea, sí que falta formación e profesionalización, perdón, en parte de moitas explotacións. Entonces aí, bueno, entendo que o mellor, pois, o que fan proveedores como de Laval, non? Esa formación que lle dan os gandeiros, e incluso, pois, non sei, poder traballar da man de administración como, pois eso, en Mabegondo, lóxicamente, universidades, centros de formación. Eu creo que aí que sería o ideal, vamos, o camiño idóneo para que o sector empezara a despuntar en Galicia, vamos. Non sei se César ou Antonio queredes engadir algo, que teño aquí moitas lebres que van saltar, entón. Non, bueno, simplemente decir que eu creo que non te corrixo, pero é que falar de granxas familiares, as granxas en Galicia son, eu creo que o 99% son familiares. Outra cuestión é que haxa granxas familiares que se quedan un pouco ancoradas, non? Pero, aínda que teñamos, outro día, non ten nada que ver con isto, pero, bueno, facendo un informe para un tema que non ten nada que ver con isto, nos decían as macrogranxas, digo, mira, as macrogranxas, a granxa máis grande de España, hai que sumar as 16 primeiras en Galicia para acadar a máis grande de España. Se o problema de Galicia son as macrogranxas, decir, claro, unha macrogranxa de 300 vacas que pertenece a 3 unidades familiares, bueno, pues estamos falando de unidades familiares, entendo que razonables, e sempre digo, que mal nos vendemos, porque nos deixamos que nos metan, pero bueno, isto non ten nada que ver con eso, pero quero dicir que as granxas que se digitalizan en Galicia son familiares. Eso me parece importante, non? E tamén cambiar a terminoloxía de non utilizar a palabra explotación e utilizar a palabra granxa polas connotacións que ten, pero bueno, simplemente ese apunte, non? Outro aspecto que eu observo co paso do tempo que a tecnificación acompañada da digitalización que gusta máis a xente nova. Entón, con isto consíguese fijar población e que haxa relevo xeneracional. Fai outra forma de vida, facilita outra forma de vida que xa esbozamos ao principio, o poder levar o control online. Daste cuenta que cada vez os ganaderos en Galicia non necesitan vivir na granxa. Outro aspecto para conciliar a futura vida familiar. Hai que ver e axudar a ver a xente que hoxe unha ganadería de leite é unha empresa que produce leite. Igual que no polígono do Ceao alguén que fabrique ventanas. Pódese levar un horario, pódese levar un control de gestión, con proveedores, con disponibilidade de servicio, igualmente. E cambia a forma de velo pos futuros gandeiros e para a sucesión. Pero bueno, as granxas están formadas por animais, e os animais son seres vivos que non é como teño un negocio e cerro ás 8 da tarde. Pero eu establezco a mesma comparación, por exemplo, unha fábrica de coches, traballa con robos. A diferencia é que os elementos, os complementos que ensamblan no coche non falan, non teñen dolor porque son elementos mecánicos, e os outros son animales. Pero diríamos que necesitas ter unha vigilancia, porque nas líneas de fabricación de coches ou de neveras, de línea blanca, hai unha persona vigilando X robós, facendo un control visual, ademais dos robós. Na granxa necesitamos sempre un control,
Por iso, a gran ventaxa é a digitalización. É ter unha certa proximidade, ou non te podes permitir o lujo de vivir en Madrid e ter unha granxa en Santa Locadia. Pero vosotros sabéis que é factible vivir en Lugo, como estáis vivindo, e ter 4 máquinas de ordeño robotizadas con todos os implementos digitalizados, en menos de, iba a decir, menos dunha hora, poste na granxa e resolves, diríamos que calquer problema do día a día. Cousa impensable cando no sistema tradicional hai 20 anos. E xa non solamente no sistema de ordeño, o sea, en outras cousas, o sea, ti constantemente estás recibindo información, esa información tradúcela inmediatamente a, pues, si un animal necesitas chamar un veterinario, o que seña, o sea, eso lógicamente de sempre, o sea, a información e os datos o que che dan é poder para poder actuar. Entonces, nese sentido, estou totalmente de acordo. Entonces, chegamos casi ao punto moi cercano onde se deixou a mesa anterior, que era reflexionar sobre a digitalización e os aspectos sociais, non? E en particular, lanzaba Manuel Marei, o tema do emprego. E aquí estamos abordando o aspecto casi desde o outro lado. Por decir, vos que non estabas en aquel momento, a reflexión era se os procesos de digitalización, de tecnificación, digitalización, bueno, poñer xunto, que me parece moi interesante a distinción que comentou antes Ramiro, tamén en relación ás motivacións primixenias dos gandeiros. A discusión antes era en que medida reducía as necesidades de man de obra e iso, pois, podría xenerar con carácter xeral desemprego e unha necesidade de reconversión de toda unha man de obra, cando aquí o punto de partida é case o contrario, no sentido de estáse facendo, dándoselle resposta a unha falta de man de obra. E iso é un das motivacións no proceso de tecnificación, automatización, robotización e, por lo tanto, digitalización. É dicir, é casi como, quería volver un pouco aí a ese tema e os aspectos de calidade de vida, de que ao final estamos falando de temas puramente sociais, aínda que os que están detrás do proceso de tecnificación, digitalización. É así ou non é así? Interpreto ben o que dixestes, o resumo que dixestes, é dicir, de que pesa tanto aspectos sociais como técnico-económicos nese proceso de tecnificación, digitalización nas explotacións de vacún de leite de Galicia. Eu entendo así, de feito, hai 20 anos, cando irrumpían os robots no campo, se empezaban a facer moitos estudios, bueno, como os que se fixeron na Politécnica, sobre a rendibilidade da implantación dos robots nas granxas. Pues, bueno, había estudios de todo tipo, pero realmente eran irrelevantes a hora de tomar a decisión de compra do robot. É dicir, a decisión de compra do robot en moitos casos se queres que o fillo se che quede na casa, tens que poñer esa tecnoloxía, non che queda outra. É dicir, entón é a sociedade, todo ese tema social do que estamos falando o que realmente está empurrando hacia que esa tecnoloxía se esteña implantando dunha maneira tan drástica no noso sector. Hoxe en Galicia estamos falando de que o 7,6% das ganderías teñen instalado un robot de muxido. Estamos falando de ganderías en control leiteiro, é dicir, que iso é un universo un pouco máis reducido. Podemos falar en torno a un 37% das ganderías de Galicia de vacún de leite están en control leiteiro. Entón, ese 7,6% é referido a ganderías en control leiteiro, que son poucas ou moitas, non o sei, evidentemente van a ser máis. En Lugo estamos chegando en torno, ahora mismo está casi próximo ao 12%, Pontevedra e Coruña quizás algo menos, un pouco pola tipoloxía da granxa, non? Pontevedra son granxas un pouco máis pequenas, en Coruña con as dimensións maiores, bueno, ten ese encadre en granxas típicas, non? Explotacións familiares, pois igual con 60, 70 vacas, e entra moi ben aí o modelo do robot, precisamente por esa función social que ten o robot, non? Que permite pois que unha explotación familiar onde ten un pequeno, unha pequena de descendente, pois podas integrar esa tecnoloxía e levar un negocio familiar adiante, non? Vamos, o que estás plantexando é un debate que se abriu antes,
que eu estaría encantado en participar, pero eu creo que agora nos queda un pouco longe, non? A nivel de explotación neste sí, caso, non? Bueno, vamos a ver, cando falamos a nivel de explotación, falamos de macrogranxas, cando temos un traballo de que ves un operario que se dedica, pois eso, en triple turno ou está todo o día colocando pezoneiras, pois antes, creo que fuches tía, que dixo que teremos que ser humanos para seguir traballando no futuro. Eu creo que é unha boa frase. É dicir, aqueles traballos que estou pensando nun sector, pois, por exemplo, non ten nada que ver con isto. Imaginaos todo o sector da xente que está cobrando nos supermercados. A tecnoloxía está. Para que ti tienes un carro da compra, vayas metendo os produtos no carro da compra e o carro da compra te vai facendo a lista e non sei que. Eso indefectiblemente vai crear un montón de xente que se vai ir ao paro. Eu estou en desacordo coa persona que dixo antes que somos, o sea, que os postos de traballo que xeramos son maiores que os que destruímos. Eu estou totalmente de desacordo. Eso é absolutamente, eu creo que non é certo. Os postos que destruí son moito maiores. Outra cuestión é como sociedade a onde queremos ir. Si o que se pretende crear bens e servicios e estamos creando máis bens e servicios, haberá que repartir ese traballo de outra maneira, pero bueno, ese é un debate máis profundo que a mí me encantaría ter, pero bueno, creo que non é o lugar. Pero sí que, por exemplo, no caso do vacún de leite, a mí me parece que é unha cuestión moi importante a que apuntou Antonio Lenza. A cuestión de que a tecnoloxía abre xanelas para que a xente moza se incorpore, porque pasamos do semiesclavismo que vivimos algúns a ter unha profesión que, aínda que non este dignificada socialmente, cando vas a unha explotación e levas a xente que nunca estuvo nunha explotación, o primeiro que dicen é: ostras, pero eu non pensei que isto fora así. Claro, porque ve unha cousa, claro, animais, ule, xa non tanto como antes, porque claro, non te meten aqueles cobos que estábamos nos afeitos a meterte ali cunha vaca con xurro e toxo, pero bueno, é unha cousa totalmente, absolutamente factible. Que ocurre? Que, bueno, que hai xente que sigue preferindo traballar de repoñedor nun gran almacén e ganar 700 euros a estar dignamente traballando nunha granxa por 1.200. Pero bueno, eu creo que eso se irá máis ou menos equilibrando e a tecnoloxía, a digitalización, chamemos, axudará a que a xente se incorpore e que deixa traballar nunha explotación de leite un traballo como outro calquera, como di Antonio, cun horario, cunhas pautas, cunhas rutinas, e eso se pode facer nunha explotación familiar que este muxindo 500.000 de litros. Non temos que irnos a grandes explotacións de 5.000 vacas, non é necesario eso. Perdón, é dicir, os que, bueno, estudian algo desto, é dicir, as economías de escala son asintóticas. É dicir, unha vez que vas escalando en tamaño, aquí, canto máis grande, mellor, pero isto é asintótico, o sea, chega un momento en que a eficiencia é que é, non por ter 300 vacas tens que ser menos eficiente que un que ten 3.000. Ahora, si tes 3, sí. Entonces, bueno, eso está claro. Eso que acabas de apuntar para min é outra das razóns que agudiza a necesidade de man de obra. É dicir, a man de obra non só ven por escasez de personal físico, número, senón porque foron a menos o número de gandeiros, pero foron a máis o número de vacas por explotación ou gandería. Entonces, claro, se concentran máis animales, necesitan máis atención. As familias tamén foron a menos, hai menos fillos nas ganaderías, co cual, por 2-3 vías, necesitas a man de obra. Outro tema é que a tecnología que estamos incorporando necesite man de obra especializada. Iso é o que nos ten aquí hoxe. É dicir, non só man de obra especializada para axudar a interpretar esos datos. Exemplo, cando lle digo a un ganadero, mira, non te preocupes porque nesta zona vais a ser 7, 8, 9, 10 intercambiáis información e calquera técnico que máis confianza vos dé axúdavos a gestionar tema da alimentación e as pautas do robot, tema de saúde e as pautas do robot, porque xa estáis acostumbrados a facer a declaración da renta nunha gestoría. Levan anos todos facendo a declaración da renta, é dicir, levas os datos económicos a un sitio e fanxa, bueno, pois isto vai ser igual, vai acabar sendo igual. Que pasa? Que nos primeiros pasos que estamos agora, noto que a maioría dos gandeiros queren ser dueños e gestores de todos os datos, e é moi difícil saber de todo. E aquilo que non practicas a diario, olvídaseche. Entonces, como hai moita abundancia, pois, bueno, aí estamos. Pois hai quen xa está asesorado de forma externa e hai quen
aguanta porque ten formación dentro da explotación e sigue liderando un pouco a gestión de súa granja. Eso vai en línea con algo que comentaba antes Laura, cando falábamos xusto antes de comezar. Estábamos, non, de esta relación entre novas tecnologías, digitalización e necesidades de man de obra, non? Como se estaban íntimamente ligados. E como tamén cambiaban as necesidades en canto a tipoloxía de man de obra e tipoloxía de tarefas a facer nunha explotación. E no caso de Laura comentaba, e bueno, efectivamente, os robots, en particular esta tecnoloxía, nos reducen según que tipo de man de obra, pero, e agora xa que diga ela, non, se interpretei ben ou non teño claro de que desde a perspectiva da gestión o noso traballo sea menor. Exacto, o sea, nosa man de obra sigue sendo, o sea, sí que reducimos cantidad de man de obra, non se perdeu man de obra, o sea, sigue estando o mesmo número de persoas empregadas na explotación, pero a nivel xestión sí que é certo que o mellor incrementouse considerablemente esa cantidad de datos que tes que interpretalos e aí tes máis traballo, co cual o mellor si se plantexa a necesidade de que outra persoa poida entrar a xestionar a par do propio gandeiro, neste caso, pois, do meu marido, Gabriel. O sea, que non solamente seña el o que leve o peso de toda a explotación. E iso me leva a outra pregunta, a colación destas novas intervencións últimas. Ata onde credes que é razonable ou debería ou podería chegar o gandeiro e onde entra ese novo colectivo de asesores especializados na xestión desa información inxente que hai que transformar en coñecemento aplicado? Hasta onde pode ou debe chegar o gandeiro ou a gandeira e cal é o espazo ou o rol para ese novo colectivo? Creo que non é tanto ata onde. Eu como propietario, como patrón, pues pode chegar a onde queira, pode non ter asesor, pero creo que o gandeiro que ten que ter canta máis formación teña, máis capacidade terá a hora de tomar unha decisión. Eu creo que esa é a clave. Agora que o que estades comentando, que eu creo que é unha peza clave, que en Galicia eu creo que aínda non existe, que o que lle chaman os farm advisors, os ingleses, ou o Conseller Agricole, os franceses, que esa persona que ten unha visión holística do negocio, que vai desde xestionar un crédito a produción, non tanto si o adubo é de deliberación lenta ou non sei que, sino, oye, mira, por que botamos millo? Cuestionarse esas cousas. Por que estamos botando millo? E por que non vamos a outro tipo de rotación? Ou por que non facemos isto? Esas cuestións máis estratégicas de explotación, eso, digamos que esa toma de decisións axuda a ter información, e eu creo que eso é clave. Nese aspecto, e quería facer incidencia, é unha das cuestións que se resaltan nun dos informes, vouche facer un brincadeiro, da IP Agri, sobre a European Innovation Partnership. Fai informes en grupos focais e un deles está baseado en todo o tema de acceso a nova tecnoloxía en agricultura e bueno, pois unha das cuestións claves que pon de manifesto é esta, e outra cuestión que é redundar no que dixen antes e que estabades comentando agora é quen é dono dos datos. Pois claro, nós como administración podemos decir, bueno, sería estupendo que os gandeiros que están xerando un montón de datos puxeran eses datos a dispor de, pero bueno, é dicir, me entendedes, todo eso é complexo, eso é complexo, é dicir, bueno, eu poño a disposición os datos e que obteño deses datos? Bueno, pois obtes o ben común, claro, o ben común queda moi ben, pero moita xente non está disposta a obter o ben común como único rédito, non? Entonces, bueno, vou poñer a disposición os meus datos para que outros aproveiten que non poñen nada. Bueno, eso son cuestións a debatir. Eso é unha limitación legal, está regulado, a protección de datos. Entonces, é complexo, cada vez que se lle pide datos para comparar e intercambiar a un gandeiro, hai que firmar unha autorización. Entonces, bueno, aí está a voluntade e que nos vayamos abrindo de mente para poder compartir, porque é verdad que se non se comparten datos, queda moi baleira, non lle saca rendemento, porque se te abres de mente e compartes datos, todos melloramos. Todos aqueles que forman parte da sociedade dos datos poden mellorar nun aspecto ou outro no outro, é un aspecto colectivo. Pero ese camiño estás empezando a recorrer. Ese é un dos grandes hándicaps que temos para todo este tema de, digamos, de
que estaba dicindo Antonio, é dicir, que claro, se ti estás, digamos, tes unha boa granxa, pero non te comparas con ninguén, ti igual és o mellor da parroquia, ou o mellor do lugar, pero claro, eso non vale de moito, non? Entonces, bueno, realmente, desde o punto de vista de xestión de datos, eu creo que é un dos grandes, non son experto no tema, pero bueno, polo que leo, é un dos grandes hándicaps que hai, o tema da xestión dos datos en canto á propiedade dos datos. Supoño que haberá xente aquí que sabe moito máis deso, pero bueno, deixo seguramente daría para outra mesa, pero antes de, porque seguro que hai preguntas máis interesantes que as que poida facer eu, pero eu teño unha que me xurdiu a raíz que foi un comentario creo que de Laura, e ata onde coñecedes, os gandeiros gandeiras estamos preparados para saber cales son as tecnoloxías apropiadas para a nosa explotación. Vamos a utilizar ese concepto que se utiliza de tecnoloxía apropiada, é dicir, a día de hoxe, é dicir, que tecnoloxía realmente me vai ser útil e cal, pois vai quedar moi ben, vai estar moi bonita, vai ser moi moderna, pero non vai aportar gran cousa. É dicir, estamos aí ou todavía temos que avanzar para saber cales son. Creo que eso falámoslo antes, cando falábamos do tema da maquinaria. Pois creo que a resposta xa tuvemos antes. E era que, pois eso, cando un gandeiro vai comprar un tractor, compra un tractor moi grande, e cando lle preguntas ao proveedor, foi a nosa conversación, si realmente sabe o que está comprando, si sabe toda a tecnoloxía que trae, o proveedor decía ningún 10%. E utiliza parte desa tecnoloxía? Pois tampouco ningún 10%. Entonces, estamos preparados? Eu considero, personalmente, que parte do sector, creo que ao mellor non necesitamos tanta tecnoloxía como a que se está demandando. Considero eso. Que opinades do... A resposta á pregunta é radicalmente non. É dicir, o gandeiro realmente adquire esa tecnoloxía pois un pouco polo crecemento que lle pode facer as empresas do sector. Hai tecnoloxías de vai máis de 30 anos, como pode ser un podómetro, que é un sensor de movimento que che permite xestionar unha parte moi importante da ganadería, como é a reproducción. A medida que tes moitas vacas, evidentemente con 30 vacas poste no pasillo de alimentación, podes velas todas e sabes casi perfectamente que vaca é que está en celo ou non. Cando te vas a certos volúmenes de vacas é moi difícil porque xa a certa distancia xa non a ves, non sabes que vaca é ou non a conoces, non? E son tecnoloxías que levan a nosa disposición vai máis de 30 anos e o grado de implantación é mínimo. Pensar que as ganaderías que teñen implantados sistemas electrónicos de identificación de vacas non chega nin a un 18%, como sempre falando de explotacións en control leiteiro. Algún tipo de identificación electrónica que é básico para unha digitalización. Se non tes a vaca identificada de forma electrónica non podes ter datos de forma automatizada, non? Se me permites, volvendo á pregunta anterior do tema de que se fai con tantos datos, pois hai moitas solucións. Se plantexa pois eso, que haxa uns asesores de gandería que traballen con eses datos, descargando o gandeiro desa función un pouco tediosa que os transforma en información e asesoran o gandeiro. Pero tamén se inventou unha cousa que se lle chaman o algoritmo, co que traballan todas estas empresas de tecnoloxía que che facilitan moitísimo ese traballo, con todo o que ten traballar con algoritmos. O que pasa é que simplifica moito a vida ao gandeiro, non? Porque ao final o que che dice é, collendo moitísimos datos, e máis hoxe que as tecnoloxías que hai a nivel computacional que che permiten traballar con volúmenes de datos inmensos, o que che ven a decir que é realmente o que lle interesa ao gandeiro. O gandeiro non lle interesa pois, se esta curva é para arriba ou para baixo, quere saber que vaca está enferma ou que vaca necesita unha atención, etc. E iso hoxe as propias empresas de tecnoloxía están facilitando esa labor. O que pasa é que esa labor, ese algoritmo, ao final é unha ferramenta máis que se comercializa como calquer outra tecnoloxía e que evidentemente necesita moitos matices, non? Pero bueno, era por meter un pouco de entropía na reunión, porque bueno, son moitas cousas que cando se fala de digitalización, o tema da propiedade dos datos pareceme
moi interesante. É dicir, eu discrepo con Antonio no tema da protección de datos, é realmente unha excusa. As vacas, os datos que xeran as vacas non están baixo a lei de protección de datos, vale? Entonces, bueno, pode ser, pode non ser, pero claro, as empresas que fornecen esa tecnoloxía, hoxe, por exemplo, unha empresa punteira no sector como é de Laval, en un mes, nas granxas que ten, xera máis información que todas as granxas de control leiteiro en España durante un ano. Porque de cada vaca, cada día, podes comentarte, a cantidad de información que se xera por vaca, os distintos sensores que pode ter un robot convencional, eso é abrumador, vale? E esa información a traballan as casas comerciales a súa maneira, pero non só desa granxa, senón de toda a granxa, é dicir, son dispositivos que están conectados, interconectados a centros de computación, e con todos esos datos están xerando unha cantidad de información inmensa. Eso tamén crea outras distorsións de que hoxe a innovación, a tecnoloxía, a investigación está en maus de casas comerciais, non está en maus do que serían os centros convencionales, universidades, centros tecnolóxicos, CIAM, etc. Porque hoxe os datos están na tecnoloxía que está en maus de casas comerciais, con todo o bon e o malo que poda ter, pero bueno, son cousas que están aí e que temos que facernos a xestionar. O tema dos datos, efectivamente, son datos de vacas, pero hai que pensar que as vacas pertenecen a unha explotación e a un titular de explotación. Entonces, cando se incorporan a un sistema de comparación, polo de agora, polo que eu sei, pedimos sempre autorización. Explícase tipo que é. Non está mal, pero evidentemente, sabes que toda esa información que xeran esas tecnologías vai aos centros é lógico, porque necesitas cuidar do servicio gandeiro e necesitas eses datos para mellorar esa calidad. Sí, pero para que vos veáis unha idea, baixo o epígrafe protección de datos, cando se suministra unha máquina robotizada a un gandeiro decide a quen lle dá a clave para poder acceder aos asesores, precisamente para a protección de datos. É dicir, tú como asesor de calidad de leite, el dache a clave, tú accedes ao seu ordenador e traballas cos seus datos. Pero ten que ser por un compromiso verbal, que ao final é un acuerdo tamén, ou un compromiso escrito ou un contrato de servicios. É dicir, non está aberto a calquera que queira entrar. Primeiro, polo risco de contaminación e modificación, pero segundo, por esa protección. Os datos teñen propiedade. Entonces, así se está traballando. É dicir, podes facelo de forma online, podemos entrar desde aquí a Suecia a unha granxa, e viceversa, pero sempre que autorización. Sempre. Nós, como usuarios a diario, a pesar de ter confianza cos ganaderos, porque aparte que queda registro, é dicir, cando entras, queda un registro de quen entrou. Entón, é mellor anticipas e dicir, oye, Laura, Gabriel, mira, voume conectar eu, tes algún problema? Non. Entón, conectas, te molfas, estudias, cambias, tal. Bueno, o tema dos datos sí que dá para unha mesa e dará, porque efectivamente ese outro dos defeitos, bueno, a Comisión Europea está traballando no tema de gobernanza de datos e en particular está especialmente, vamos a decir, sensibilizada, podría decir preocupada, co tema dos datos vinculados á produción agraria, por motivos que xa se apuntaron aquí e outros moi interesantes. Pero eu creo que seguro que hai preguntas interesantes para os 10 minutos que nos quedan ata as 2, e mentras os estómagos nos lo permitan. Se alguén quere trasladar algunha cuestión. Por suposto. É que estaba aquí escoitando dos datos e morré cas ganas. Vale. En Europa comezase a falar, en vez de propiedade dos datos, de soberanía dos datos. Porque os datos non son como outros bens que eu teño datos, logo ti non tes. Vale? Só os te unha persoa. Os datos compártense, é certo. Entón, a soberanía que é o que di? O que di é que quen ten a decisión sobre que se fai cos datos. Pareceme un concepto máis interesante de tratar. E a norma básica é que a soberanía dos datos é de quen os xera. As granxas, neste caso as granxas, non? Entón a min cheganme historias de tractores que teñen recollida de datos automática e o granxeiro non ten acceso aos datos, non? Máquinas de ordeño tamén pode pasar, tamén teño escoitado. Iso non pode ser, porque o que está xerando o dato, que é o valor, é o granxeiro. Entón os datos son del.
É a súa soberanía, é a súa decisión que se fai con eles. Para que o granxeiro queira compartir eses datos, hai que darlle algo a cambio, porque efectivamente os datos teñen un valor intrínseco. Algo a cambio, por exemplo, noutros eidos nos que falamos é, se ti compartes os datos comigo, por exemplo, no vosso caso, vale, que sodes agregador, por exemplo, que vou facer eu con ele? Que che vou dar de volta? Vouche dar un informe, por exemplo, un informe todos os meses de onde está a túa productividade en comparación coa comarca, coa provincia, coa rexión, co mundo inteiro. Pode ser, ou voute aplicar esa algoritmia de maneira gratuita, porque ti me estás cedendo os datos para entrenala, e vouche facer un sistema de alertas. É dicir, non se pode querer os datos do sector sen que lle revirta o valor directamente a quen os está xerando. Pero fálase de soberanía, porque se eu, como granxeiro, xero datos e os dou á empresa da de ordeño, a legal, aos meus compañeiros, vale, non perdo valor, non se divide o valor que teño xerado, senón que se comparte, se partella e incluso voltase maior. Hai que pensar moito nos contratos, moi complicado, vale? Como facer eses contratos. Eu faría como parte do acordo contractual cando se vende a máquina, que quede feito para todo o mundo, por así dicilo, vale? Pero tamén os temas de protección. O tema contractual dos datos é moi importante, pero non é algo que non teñamos superado. Xa sabemos como facelos, eses tratos, xa sabemos como funcionan, vale? O factor de convencer a unha granxa para que ceda datos é moita pedagogía. Para que valor vai ter para ti e tamén como me vas protexer de que os meus datos non se filtren, de que non perda eu valor dando cousas confidenciais e demais, pero sí que é unha das partes da formación que temos que facer máis énfasis. Nesto estades todos os sectores iguais, excepto de saúde, claro, que aí xa... Vale, pero a soberanía é de quen xera o dato, sen dúbida. Bueno, tiña unha pregunta, se tanto a Laura como a Antonio, se algún dos vosos clientes en algún momento fixo algún comentario relacionado co tema da xestión dos datos, propiedade e soberanía, por moi colateral que fose, e se no voso caso, que tedes que xenerades moitos datos, algunha vez reflexionades sobre a donde van a parar eses datos, quen ten acceso, quen non ten, se os compartides, se non. Entonces, é dicir, se é tema, porque para min é un tema que aparecerá, pero que todavía... Sí que é tema. A mí non me pasou, pero sí me chegou a queixa de que uns compañeiros puñeron un PowerPoint onde aparecían os datos e o nombre de alguna granxa sin haber pedido permiso. Entonces, claro, efectivamente é sensible. Non eran datos sensibles nin importantes, pero para o dueño o primeiro que hai que fazer é pedirle permiso. Se o dá por escrito ou verbalmente, pois pareceme ben, pero sin dicir nada. Que eu veña aquí, poña un PowerPoint aí, poña nombre da granxa e datos, non pode ser. Iso é igual que a nosa saúde, que tú apuntabas, é igual. É igual. E iso é outra forma de traballar, que o sistema de datos e digitalización cambia. O mismo que conectarte con un ordenador, eu conecto-me aquí co ordenador, e vedes a pantalla a todos, e podem estar conectando, tampouco pode ser. Non o debo de facer, por o que acabamos de falar. Son cousas que antes non tiñan valor porque apenas se xogaba con iso, non se andaba nin se traballaba, pero cada vez máis estamos traballando con datos que teñen propiedade. Se compartimos datos. No, bueno, se vos reflexionades Isto non significa que non haxa organizacións de granxas que entre elas se organizan cos seus asesores e compartan datos. Por España e polo mundo adiante. Hai organizacións que xa saben que o fin é compartir para sacar o maior proveito. Entre todos eles se fan informes, publícanos, fan reunións, siga vendo, estáse traballando nese eido. Temos aquí a Antonio que pode decir que sí, que realmente na granxa compártese... Mira, incluso, eu personalmente, se eu vou a unha granxa, isto é a título personal como norma, vamos á casa de Laura, con ganaderos de Asturias. Entonces, eu non me sento na oficina diante do ordenador a enseñarlle ningún dato. Se está Laura e Gabriel, son eles os usuarios da granxa,
son eles os que van a explicar os datos. Non se trata de que nos explica mellor, trátase que son os dueños da granxa e eles o que fan habitualmente. Tocan aquí, ali, allí e acolá. Pero enseñan o que eles queren enseñar. Porque ainda sabedes, o máis típico é que nos botan a culpa os de fora os gallegos que cando veñen aquí e preguntan cal é o precio do leite botan toda a mañá nunha granxa e vanse sin saber o precio do leite. Eso é verdade. Eso é o que nos dicen, bueno, vosotros os gallegos todo isto moi ben e tal, pero estuven ali e a colar, oye, aos tres lle preguntei o precio da leite, pois non o sei, é como cordón. Pois agora xa temos a contestación, é pola soberanía dos datos. Claro, aí está. Danos tempo a unha última pregunta. Pase todo, quería facer un apunte. O sea, que, vamos a ver, que non é un tema baladí o tema dos datos e o partillar datos. Por qué? Porque, bueno, como administración, para que as cousas avancen e funcionen, necesitas ter datos. É dicir, vamos a ver, os datos sanitarios dun estado, dunha rexión, dun país son alto secreto desde un punto de vista particular, pero o Ministerio sabe canta xente o ano pasado estivo enferma de cancro de non sei que, para tomar, oye, mira, pois hai que avanzar nesta liña ou nesta outra. Quen di eso, di liñas de investigación, di liñas de non sei que. Entonces, bueno, como administración tenemos que tomar cartas no asunto e dicir, oye, mira, necesitamos un mínimo. Porque é certo, hai moitos algoritmos, pero os algoritmos fora de lugar funcionan ñaca. Si tes ese algoritmo e ese algoritmo telo, digamos, customizado, como din os sorteras estes, customizado á situación que tes no teu propio lugar, funciona moito mellor. Explícome, por exemplo, en Irlanda teñen un algoritmo no móvil para saber a humedade da herba, o sea, a materia seca que ten a herba prácticamente en cada zona de Irlanda, en función do tempo meteorolóxico, en función da especie pratense sementada e en función da época do ano no que estemos. Detrás de eso non é aún que se lle ocurriu o algoritmo, porque está moi ben, o das TICs, o algoritmo e tal. Detrás de eso hai un montón de xente que estuvo recabando datos para ver que pasaba en Donegal, en Cavan, en Kerry e en County Meath, para saber que ese día que pasaba. E todo eso é fornecer de datos. Pero para eso necesitas autorización, para todo eso necesitas autorización. E se non temos eses datos non avanzamos. Eso está claro, non? Entonces, bueno, por unha parte eu entendo o interese lícito das empresas privadas en ter eses datos, que, bueno, moitas veces non é todo tan bueno e bonito como se está dicindo aquí, senón porque unha empresa pode dicir, oye, mira, vale, ti estás no teu dereito non hacerme os datos, pero é que se non me cedes os datos, a tua tecnoloxía quedase obsoleta en tres meses. Implícitamente te están obrigando a ceder os datos que eles poden logo utilizar con ese fin ou con outro, eso saben eles, non? Entón, bueno, é un tema moi complexo, pero, bueno, quero dicir que se non partillamos datos, non quero dicir do 100% da población, non avanzamos, necesitamos partillar datos. Moi ben. Bueno, pois dicía unha última pregunta, pero unha última intervención. Creo que son as 2 e 1 minuto. Miro para atrás así os mestres de cerimonias. Pechamos, agradecemos a Ramiro, a Laura, a César e a Antonio a súa participación e contribucións tan valiosas e a todos os demais por estar aquí.